Unha tarde máis aquí no Évame, a familia esta que está crecendo cada día máis, que esa familia que chamamos Orociana. Bueno, hoxe estamos nunha presentación especial, non? Celso Emilio Ferreiro sempre, para mí, son presentaciones moi especiales. Este libro, Poemáforos, forma parte dunha colección que se arrancou fai un ano, a terceira publicación de Elvira respecto a Celso Emilio, que sabedes que comenzou co Cabronario. E, bueno, personalmente, todo o grupo editorial non podemos estar máis felices, non? De estar a traballar sobre a obra de Celso Emilio Ferreiro. Hoxe aquí, probablemente, temos as persoas que máis poden falar da obra de Celso Emilio, porque nos acompaña Xavier Ferreiro, Antonio García Teijeiro e Ramón Nicolás, que está aí sentado, que probablemente son as persoas que máis coñecen a fondo a obra de Celso Emilio Ferreiro. Para nós, como editorial, este é un proxecto que se vai a alongar durante anos, non quero decir cuantos, pero sí durante anos, porque temos moi claro neste momento, temos 7 ou 8 libros por diante, que hai que facelo, bueno, este é un traballo que leva tempo, moito mérito desto ten Xavier Ferreiro, que dedicou moitísimas horas a recopilar todo o que estamos a publicar, pero que como concepto editorial, para min é algo moi importante, non Celso Emilio solo, que por si solo xa é todo un acontecemento cultural en Galicia, non? Todo o que podamos recuperar dele. E que eu creo personalmente, como filosofía editorial, que temos certos autores na literatura galega que, a pesar de estar editados, e algúns moi editados, con moitas edicións, levan moito tempo parados. E creo que é de justicia recuperarlos. Sobre todo, porque eu creo que algún día, non sei se o veréis, pero creo que algún día a xente nova vai dar importancia ou vai dar valor a toda esa literatura, xigante literatura que ten Galicia por fortuna, a eses grandes autores como pode ser Celso Emilio, e que actualizalos e traerlos a esta era que temos agora, a este momento que estamos vivindo, incluso comentado por persoas máis novas que nós, que moitas veces descubren a eses autores, a min me sorprende moitísimo. Eu teño unha obsesión, entre comillas, por Celso Emilio dende fai moitísimos anos. Aqueles que me coñecen saben que Non a noite de pedra para mí é un libro de referencia que incluso me ten acompañado cada vez que viaxo nun avión, nun tren, ou teño tempo para releerlo. Bueno, pois porque é algo que me chegou moi fondo cando era moi novo e que sigue aí. Entón, creo que cando a xente nova empeza a descubrir isto, e me sorprendo, que é o que vos decía, me sorprendo moitas veces, cando algúns poemas de Celso Emilio non son coñecidos pola xente nova. Sin embargo, cando os leen, cando ven algún desos poemas, sorpréndense, non? Digo, bueno, pois isto é poesía, isto é literatura galega, esta é historia de Galicia. Por iso creo que o empeño que estamos a facer dende a editorial, que está tamén facendo a familia Ferreiro, porque isto volva a estar aí, é moi importante para nós ser casi un principio editorial, que pensamos continuar e que este é un paso máis, Poemáforos, que agora vamos a escoitar a historia do que contén Poemáforos, que é ben bonita e que un sinte orgullo de pertenecer a este país con xente tan grande como Celso Emilio. E sin máis, Xavier. Boas tardes. Non sei, creo que teño que responsar a voz. Tedes aí auga, Sí, sí. Son micros, se queredes usar micro. Non é necesario. Aló, probando. Pois este libro é un libro da época de Venezuela, do pai e de nós, pero do meu pai como autor, claro. Non se pode decir que este libro existira como tal, porque a súa orixe está nun libro non publicado, sino un libro feito por un amigo do meu pai que era, en los tempos libres, era encuadernador, que era Pepe Sesto, que
que era originario de Pontevedra e vivía en Caracas. Era moi amigo de Charo e Pepe VI, moi amigo dos meus pais. Entón, ese libro, que o conservo eu, antes que eu o conservaba a miña mãe, ao morrer a miña mãe quedou nos caixós do meu irmão Luís, que faleceu hai pouco. Entón, antes de que ocurrira iso, eu pedinllo, porque xa o coñecía ese libriño, bueno, non tan pequeno, onde estaba ese material que meu pai, por suposto, non o denominaba dese xeito, sino que escribía chamando de autógrafos, non? O de este nome, pois, puxenlo eu, porque gustoume e explico-vos despois por qué. O caso é que este libro nace en ese libro inédito que era onde recollía pensamentos e poesías soltas, non formaba un corpus que se podía decir, non? En un momento calquera collía e escribía, non? Ben, en ese facer, penso eu que foi entre os 1970 e 1972, máis ou menos esas poden ser as datas, non? Xa choveu. En ese libro, comparando con outros, en este caso, unha obra concreta como é Cemiterio Privado, que é un libro que fixose a primeira edición en Xenebra, en Roixordo, ben, que foi no 74, me parece, non? En este libro dos autógrafos do meu pai é onde está o xérmulo dese libro, Cemiterio Privado. De feito, en unha sección, en unha parte de aquí, veñen as notas onde se dice, non? De cada poema ou autógrafo ou poemáforo ven a nota que corresponde a original. Este sería original do poema que saía en Cemiterio Privado, con as variacións que pode haber, porque, claro, evidentemente, non hai no libro dos autógrafos moitos poemas correxidos, non? Meu pai colleunos, editou o libro de Cemiterio Privado, escollendo aqueles que lle interesaban. Ben, o caso é que no 1972 ou por aí, Patiño, Raimundo Patiño, o vello, o dono daquelas da librería Librouro, Antón, perdón, Raimundo era o fillo. Es que sempre tengo un lío con os Patiño. Depois está outro que o artista, son os cantos. Depois están os de Monforte. Ben, entón, daquela escribiulle, saen aquí uns anacos das cartas, que é interesante, respóndolle a meu pai a proxecto de mandarlle un paquete con uns papeles especiais xa recortados para que il os escribira o que lle parecera para a Feira do Libro de 1972 da Coruña. Entón, bueno, pois aí onde nacerían estes que veñen aquí, non? Atrás. Ao final do libro. Sí, o final, o remate do libro. Ese era un paquete, os paquetes que tiña meu pai que escribir estes autógrafos e mandarlos de volta, claro, estamos falando na época de Franco, evidentemente. Entón, mandarlo, era todo así moi da época, mandarlo a través do Begoña, non sei que barco era, non? Unha vida azarosa, tiña que atravesar o paquete, tiña que voltar aquí, tiña que recollelo, en Caracas tiña que vir alguén de Galicia, recollelos, chegar a Vigo, recollelos ali no porto, ali que ainda está a oficina esta de, non me acordo como se chama, ben, Antón Patiño tiña que recollelos e ali empezaba a nova vida dos autógrafos que estaban pensados porque Patiño tiña unha mente que non solamente era libreiro, sino que era un bo vendedor de libros
e tiña unha visión pois comercial, porque tiña que telo naquela época e hoxe tamén. A idea é, o que pasa é que non se pudo facer o da feira e quedou para a feira do libro de 1974, me parece, non? Tamén choveu. Entón, en esa, sí, repartíronse, non? O que pasa é, claro, a día de hoxe non se sabe moi ben cantos foron, porque os que están aquí recollidos que eran uns 80, será, por aí, 70 e pico. Sí, por aí, máis ou menos. Sí. Pero os que filmou son moitos máis, non? Esa é a sospeita que temos nós, de que eran bastantes máis autógrafos. Ben, as persoas que poda ser que existan e que os teñan na súa casa, bueno, eu en algunha parte do limiar, digo eso, sí, poidera ser que me o remitiran aquí o editor para a posibilidade de facer unha segunda parte. Non sei se iso pode ocurrir. Ben, entón, eso tanto en canto a vida dos autógrafos. Ese libro, o original, onde están, eu compulsei os que Patiño pasou amablemente a Xavier, e os que están no libro, que sería o libro dos autógrafos, non? Entón, hai a curiosa casualidade de que o que me fixo pensar de que daquela meu pai o que facía coller e copiar e pegar, é dicir, do libro auténtico que é o que teño eu, non? Entón, hai unha... non é que se plaxeara a si mesmo, pero supoño que non tiña moito tempo, porque claro, mandaba uns paquetes, unhas resmas de 500 exemplares para firmar, pois ele non tiña tempo. Entón iba, le copiaba e vía. Supoño que fixo eso. Outros pode ser que sexan os auténticos. Non o teño claro ainda de cales son os auténticos. Si unha parte dos que están no libro que teño eu, bueno, que temos nós como herdeiros, ou cal é o caso. Pero fora o que fora, non importa, o autor era ele. O sea, fora os que están no libro como os que están fora. Entón, ese é un libro absolutamente da época de Venezuela. Son poesía tropical, non é poesía nacida, o sea, interiormente sí é poesía galega, pero xeográficamente evidentemente non é. Esa obra forma parte de outras moitas obras que o meu pai nos momentos escribiu en Venezuela, na súa estancia en Caracas, en galego e en castelán. Entón, aquí podese, os que teñades tempo para lelo, e que irades, podedes observar que, bueno, que eu fixen unha ordenación sinxela, sin moita complicación, de coller cousa que no libro original nin tan siquera aquí, ou si aquí están, non sei, se están feitos, penso que sí, están, sí. Siguen unha correlación de o que a foto, o poema escaneado do poema editado. Mais ou menos van parellos, non? Ben, entón, eu o que fixen algo sinxelo que era recoller do primeiro, o primeiro dos poemáforos, que para min é un tanto escalofriante, porque é dun solo verso, pero nese verso está todo escrito, que di, hai abondo poesía no silencio, non? Entón, con ese poema abre o libro. O seguinte é de 2 versos. Mantense un tempo, despois o ritmo vai aumentando a 3, despois vai a 4, e así hasta o remate, que son, non sei, o último, xa prácticamente xa non é o mesmo. Entón, explicarvos por que o de poemáforos. O de poemáforos é porque ese libro dos autógrafos, onde ele escribía, a súa intención verdadeiramente, supoño que era como a que pode ter calquera persona con inquietudes e que escriba, pois de ter sempre esa carteiriña, ese libriño con follas en blanco no que pensamos que vamos a escribir grandes pensamentos algún día, non? Hai xente que sí, que termina escribindo,
fai boas cousas. Bueno, ese libro no que meu pai escribiu os autógrafos, pois poderá ter unhas 170, 150 follas ou algo máis, pero aí non chegou a máis alá das 50. Non sei o motivo, se é porque faleceu en Vigo ou porque non tuvo tempo de seguir escribindo, non? De todos xeitos, outro día descubrí unha carteiriña pero en castelán, non en galego, que, bueno, que teño que estudiar para ver se é posible editar. Parecido a isto, pero son máis... non son tan cortos, non? Bueno, o que decía era que este é un libro nacido en Venezuela, predemocrático. Entón, a época que reflexa tamén é unha época anterior á democracia, é dicir, ele estaba en Venezuela esperando un cambio que se dera aquí en España, que despois, bueno, tuvo a ocasión de voltar e establecerse en Madrid, como se sabe. Entón, este libro forma parte desa inquietude, é dicir, fala de varias, eu diría que fixacións, diría. Unha era a emigración, que se fala dela dos emigrantes e da situación dos emigrantes. Outra de Galicia como problema, a solucionar. Outro problema que sería os intelectuales galegos e os poetas e a poesía, que tamén era un dos problemas que veía entre os intelectuales galegos. Non vou eu a afondar nese tema porque non sou quen para falar, pero aquí falase de algún que outro personaxe. E despois, bueno, pois, en xeral, pois, de temáticas soltas, que eu penso que reflexan xa o remate dunha viaxe da emigración. É dicir, este libro remata, despois deste libro, viu o libro do Cimenterio Privado, que en principio se chamaba o libro dos epitafios, e despois xa volta para España. É dos libros penúltimo. Pero este non, volvo a repetir, non é un libro escrito con a mentalidade de editar, non, ese non era, este era un libro de caixón, é dicir, estaba ali nunha estantería da súa librería, da súa biblioteca, e, bueno, ali estuvo durante moito tempo. Entón, bueno, eu pensei que merecía a pena, sobre todo cando leín o libro de Moncho, aí onde falabas, que está citado aquí, que se cita, se fala da necesidade de dar a coñecer e tal. Daí nace este libro, que un pouco o pai o Ramón Nicolás. Non sei que máis decirvos. O único, despois, se me deixades, leo un poimiña que hai aí, e un pouco máis, podo decir. Porque estas cousas, cantas máis cortas esa, mellor. Así que dou un paso aquí ao poeta e que fale o que teña que falar. Bueno, boa tarde. A verdade é que estou aquí entre os máis sabios ferreirianos que hai, non? O editor, Moncho Nicolás, que para mí é O que máis. sabe? Bueno, Xavier, aparte de Lula que está por aí. Aquí? A que coñezo de pouco tempo. Que quería ir un poema que me deixara despois. Claro. Sí. Bueno, non sei, ahora mando aquí nada, Sí, que manda é o xefe. Bueno, Celso Emilio Ferreiro é para min o poeta que máis me influiu como persoa, como poeta e como compromiso.
eu fui facéndome con toda a obra que Celso Emilio se iba publicando, porque necesitaba beber eses versos para arrasar con tantas cousas que me doían e que me estaban mancando. O que non sabía eu é que, despois de creer que prácticamente lera todo Celso Emilio Ferreiro, iban a aparecer estes libros tan interesantes, tan ben editados e de tanto interese, non? Para mí foi unha sorpresa e unha alegría como amante da obra, da personalidade de Celso Emilio Ferreiro, de ver publicado estes libros, este en particular agora, porque é o que falamos, porque colma un dos meus desexos, que a xente máis nova, que o lectorado coñeza o carácter poético na súa complexidade dun autor auténtico, honesto ata o fondo, comprometido co ser humano, e isto é un exemplo moi grande, todo o que se lee aquí, un compromiso evidente co ser humano, con esa terra, con esa Galicia complexa, en fin, que tamén coñeceu sempre o poeta. Seguindo as palabras que Moraima me foi dicindo ao longo dos anos de contacto con ela, e os seus diferentes libros demostran que foi un ser, unha persoa apaixonada pola terra en todas as súas dimensións, polos traballadores, pola xente do campo, pola emigración, por todo o que significaba Galicia naquel momento, que sufría diante das injustizas que vía ao seu redor, que amaba a palabra e non dubidaba en utilizala como estilete para loitar contra o que el consideraba injusto, que amaba fondamente a terra, como digo, e os seus habitantes, que non soportaba a hipocresía, que precisaba da poesía como arma que destruíse a maldade e que era como un neno que se derretía diante de comportamentos amables. Celso foi un loitador. Como dixo alguén, a poesía sempre ten algo de social, porque apunta ao máis íntimo dos seres humanos, que son os que formamos a sociedade, que alén para sobrevivir a tantos atrancos sociais, humanos, íntimos e demais. E el, con atrancos, sobreviviu e deixounos unha obra poética, dende o meu punto de vista, non só excelsa, senón tamén necesaria, imprescindible. Non se pode entender a poesía de Galicia sen a poesía de Celso Emilio Ferreiro, dende o meu punto de vista. Poemáforos é un libro de aforismos, en principio, de pensamentos, de aforismos, e de poemas curtos, algúns versións do seu cemiterio privado, e outros. E, ademais, é un libro de citas de outros autores que para él significaron moito e que esas palabras lle chegaban moi lonxe. Alguén dixo, e eu, ademais, estou de acordo, que os aforismos veñen sendo como ensaios comprimidos. E non lle falta razón a quen fixo esa afirmación, porque estás ensaiando, estudando comportamentos, actitudes, personalidades para logo expresar o resultado dese comportamento. A min encántame o aforismo, e a Celso tamén. Boa parte da súa obra procede deste subxénero convertido en poemas. En Poemáforos atopamos as chaves dos seus pensamentos persoais, sociais e poéticos. Ironía, alfinetes que se cravan, pensamento crítico, arma poética, sen impedimentos, crítico, que nos fai pensar. Nos fan pensar, eu relendo isto, algúns sacados do familiar, do de sempre, non? Pero hai outros
que che fan pensar de teste e deste, claro, que ben, evidentemente, isto me está sacudindo sin falta ninguna. Que nos fai pensar dende o humor, dende o sarcasmo, dende a crítica e dende os sentimentos encontrados. E ademais, presentan, dende o meu punto de vista, un amor á poesía sen contemplacións. Todo Celso está condensado nestas pequenas pezas que se acoden. Pequenas pezas pegadas á pel das persoas e tamén ao corazón das mesmas, porque ele nunca esqueceu o latexar dos corazóns dos que rodeaban. Gocei enormemente da lectura destas páxinas. Volvín a atopar, ou seguín atopando mellor, ao Celso que me emociona, que me fai pensar, que me rouba un sorriso, que me dá azos para resistir. E aí, nas trincheiras, agárrome a súa palabra para sobrelevar o que se nos ven en riba. Con tanto que nos advertiu o bo de Celso, e non aprendemos. Está claro que para moitos os erros, as injustizas, as invasións cometidas non serviron para aprender os conceptos de solidariedade, xustiza, paz social e tantos outros. Eu sentíme moi abrigado por estes poemáforos, porque me sentía moi identificado. E se vos parece, vou vos ler algún. Por exemplo, cando o espírito se satura de toxinas mentás, é moi saludable gomitar. E logo algo que vimos comentando sempre os que temos algún compromiso e estamos bastante, pois non sei, desanimados con todo o que nos rodea. Este que ten dous versos que din: é triste, mais é certo que os povos carecen xeralmente de memoria. Creo que este ven perfectamente para todo o que estamos. Lavarse as maus diante a xusticia é unha suxedá moral. Ou, por exemplo, este que a mí me chegou moi lonxe como lector de poesía: leer poesía galega xa é tomar unha posición. Pareceme fantástico. A libertad non se acada sin sacrificio. Nunca moito custou pouco. Ou a poesía comprometida debe fundamentarse neste principio: a palabra como liberación. E, desde logo, eu síntome, grazas á palabra, liberado moitísimas veces. Cando todo o mundo está reducido ao silencio, a iso chamanlle paz. Logo aquí hai un moi duro, aunque está así tachado con unha liña: coñezo a dous galaxios. Coñezo a dous galaxios, homes que se din amigos, pero que son verdadeiramente cómplices. Aí queda. Toda isto, un pouco o que eu pensaba tamén, toda a poesía é social porque está feita para os homes, seres evidentemente sociais. Coido que a poesía é, por enriba de todo, un xeito de compadecer, paréntese, padecer con os demais. Decía non sei quen que as paredes dos cimenterios eran unha proba consciente da insensatez humana.
Pois os que están dentro non poden sair e os que están fora non queren entrar. E ora outra crítica dura que de alguma maneira sempre estivo presente en Jesús Emilio por o maltrato recibido por certa migración. Este que di: "Dempois de coñecer e sofrir a certos emigrantes galegos, penso que a emigración é unha desgracia até certo punto." Esa, como penúltimo, aos que rexeitan a poesía. Os que rexeitan a poesía comprometida son os que de algún modo viven comprometidos con intereses que están máis acá da poesía. Se remato. Soio concibo a cultura como fonte do coñecemento ao servicio da liberación do home. A cultura culturalista é un opio para o povo. E remato: todas as almas puras son rebeldes. Non, pero eu só quero ler un. Pois xa está, te teño que dar tu libro. Bueno. Claro. O que quero ler é tamén cortino. Chámase Palabras para el Rei. Para o rei. Isto está recollido un xogo que fai o autor do original do foro justo, non? Que ven en poemas prohibidos, que é unha parte de antipoemas, non? Do ano 74. Se calquera de nós val tanto como vos, e todos xuntos nós valemos máis que vos, por que en lugar de nós debedes de ser vos quen nos goberne a nós? A verdade é que Celso Emilio cada vez que o lees engancha máis, pero eu non quería rematar sin que Ramón Nicolás... Espera, que Lula Lula quería ler poemas, claro. Bueno, pero querer leer antes... No, pero perdón a interrupción, pero... No, podemos como queirades, pero a mí me gustaría escoitar, amén de que sigamos recitando e lembrando toda esa poesía, gustaríame escoitar, porque sei que xa ten o libro e que xa lle botou un vistazo, a opinión de Ramón, porque desas personas que tamén nos pode falar moitísimas cousas de Celso Emilio. Bueno, pues moitas grazas por darme a palabra. Eu estou moi entusiasmado con este libro, xa xo dixen antes. Efectivamente, puiden lelo esta semana, e o certo é que quedei moi abrigado, como dicía en unha expresión moi bonita Antonio, tras a súa lectura. Tive a sensación de que este era un proxecto que, aínda que evidentemente ela mellor non pensaba publicalo, pero que estaba aí e que merecía dalo a coñecer. E a verdade é que parece unha iniciativa fantástica, que acollerades no voso selo este novo proxecto e que o editarades con tanto cariño e con tanta pulcritude, que non é nada normal hoxe en día atopar este tipo de edicións. Entón, daquela, bueno, pois a Elvira, ou Lusco Fusco, ou o que sexa, ou a colección Moraima, pois darlle as grazas porque poidamos ter este libro nas mans. Efectivamente, lino e tiven antes que facerse unha breve reseña para mandar, 500 caracteres, que non se pode dicir prácticamente nada, pero parto dunha cuestión que é a primeira frase que se me ocorreu é: hai vida entre guión, entre paréntese, literaria, máis alá de Longa Noite de Pedra, con todo respeto a Longa Noite de Pedra. E logo engado que, claro, Celso Emilio é algo inextinguible,
que nos damos conta agora, pasados tantos anos desde a súa morte, que están aparecendo moitos proxectos poéticos de moitísimo interese. E eu creo que en Celso Emilio hai aínda moito que traballar. Está o Celso Emilio ensaísta, está o Celso Emilio colaborador de prensa, do que de alguna maneira tamén aínda hai moito que facer. Dito isto, e respecto das palabras e da iniciativa de Xavier, que eu teño que gabar aquí, tanto por esa introducción que él asina cun pseudónimo moi na estirpe ferreiriana, e tamén por esa idea estupenda que non foi quitada aquí do epílogo de Ledicia, que me parece unha idea fantástica. Teño que deciros que, Ramón, nesa interés que temos en que a xente participe desto, que a xente máis nova, outras generacións den a súa opinión, pois a verdade que teño que decir que Ledicia prestouse inmediatamente despois de ler os textos a facer un comentario sobre isto, e ademais con ilusión, porque se trata deso, se trata de incluir xente neste proxecto, de ir coñecendo e dar máis a coñecer a poesía de Celso Emilio. Pois ten un texto fantástico. Voy a pedir disculpas por non habela citada. Sí, pero bueno, xa sabes que esas son cousas que pasan sempre nas presentacións. Realmente o de Ledicia, ese testiño é saboroso e é maravilloso, recolle moi ben un pouco a iniciativa deses textos que eu coñecía grazas ao teu irmán. Sabía onde estaban, na biblioteca da súa casa, e puidenlle facer un par de fotos. E a min ese proxecto que ti das a coñecer aquí, en parte, que son eses textos finais dos manuscritos, creo que demandaban unha edición. Creo que fixeches moi bo traballo, ademais, engadindo parte desas variantes que hai pois do seu libro dos epitafios, tamén esa intención de ir de menos a máis. Creo que recolle moi ben o espírito dos aforismos, que por outro lado a mí me gustan moito. Hai un libro de Rafael Dieste titulado así, Aforismos, que é extraordinario e que está evidentemente ao nivel do que fai Celso Emilio Ferreiro. Entón, só dúas cousas máis. Primeiro tamén agradecer a intervención de Antonio, pareceume moi sentida e moi tamén académica e moi clara sobre o porqué do teu cariño coa figura de Celso, que quedou evidenciado, e do teu cariño por Moraima, cousa que eu sempre te envexei moito porque non me foi posible coñecela, ben o sabes, pero que sei que te marcou moito como persoa, como poeta, como ti dixeches. E o último, xa, remato, a min o título pareceu un pouco extraño ao comezo, Poemáforos, pero isto que é? Pensei, eu non sei se a Xavier se lle foi un pouco a cousa, non, pero agora quero dicir públicamente que o vexo como un acerto, porque claro, son filólogo e entón empecé a ver poema está, e foro, claro, é quen leva, quen porta, entón é un libro que leva poemas, é esa carpetiña, ese libriño, esa especie de diario que todos os autores van sempre anotando con ideas e tal. Entón eu creo que parece mentira que a ninguén se lle ocorrera antes, porque o título de Poemáforos é extraordinario, aquel libro que porta aforismos, pensamentos e poemas. Entón, bueno, desde este momento tedes aquí un fiel, unha persoa entusiasmada con este libro, pareceme un acerto. Dixenlle a Xavier que me gusta máis que Pido unha patria ao mundo, é dicir, eu vexo aquí máis corpo, non? Que tamén me gustou, non quero dicir, e o Cabronario, por suposto, e oxalá que sigades con estas iniciativas que son fantásticas. E xa por último, efectivamente dicías que liches Longa noite na túa mocidade, que che emocionou, que sigue a ler, creo que eu fago esa mesma lectura tamén, esa mesma experiencia tivena eu, pero que ando día a día con xente nova. Celso Emilio ten unha vantaxe sobre outros moitas voces, que é un clásico que se entende, e que di cousas, e que esas cousas son de carácter universal, eso non lle pasa a todas as persoas. Entón, aí está unha das claves, e creo que tamén aquí neste libro está. Eu había, e remato xa, perdón, pero había un autógrafo que a mí me encantou, pero non recordo o de que estamos vivos, non sei se recordas, como é? É precioso, é dicir, porque resume moi ben ese espírito irónico, mordaz, aquí rímonos, non? Porque realmente hai cuestións aquí, hai pensamentos de Celso Emilio
que nos levan a ese sorriso, ¿no? Bueno, e agora sí, definitivamente. xa agardo silencio. E foi un placer estar aquí con vos hoxe. Gracias. Nada. Ainda hai xente que quere ler. E ahora sí, ahora é o momento de ler. Aquela señora lá no fondo. Aquela señora. Lula, tú de primera. No, porque alguén quere ler tamén. Pero sabes o que queres ler? Sí. Outra cousa é perder. No, porque pensaba que querías lerlo. Ah, bueno, si non, non tens, claro. Susi. Un plan informático. Aquí, Lula. A ver. Sí. Sí, porque como vais tan alta, pues voy a todo. Está ben aí. Hola. Espera, espera. Como dicen los profesionales. Hola. Hola. Ahora. Sí. ¿Soitas de... Sí? Non. Sí, Vale, aquí. Ah, un poquinho máis. Bueno, eu, como a Celso xa é moi conocido, non quero alongar esta reunión. Dou as gracias a todos por estar aquí. Vou a pisar o cable e vou caer. Pois quero ler un poema que para mí resume toda a poesía de Celso Braxe. Toda a poesía de Celso, para mí, que di a lección. E para mí está aí todo resumido. Non te calles. E di así: a de prender a vida é moi difícil, o máis que resolver un crucigrama. Tan difícil o máis cunha pregunta que houbera que facer na madrugada. Cando todos os árboles choran noite e os galos cantan. Isto non sirve para nada. A de prender a vida é moi difícil e ademais cansa. Cando tes a lección medio sabida, non che sirve para nada. As cousas son así, imos e vimos, sin enterarnos nunca do que pasa. Para saber a lección, dámoslle voltas, cando, acaso, mellor era non darllas. Unha mazá, un verme, unha chuvia caíndo terca e mansa, un discurso do alcalde, Dios me libre, unha vinganza, unha muller parindo, unha bomba de napal. Dámoslle voltas, sin enterarnos nunca do que pasa.